Bueno, a CEMA é unha organización ambiental que adica os seus esforzos a estudio, conservación e divulgación dos mamíferos e das tartarugas mariñas e créase no ano 1990. Establécese en Nigrán a partir do ano 2003. CEMA é unha entidade que se adica a un sinfín de actividades diferentes. Unha das máis recoñecidas e da que nos ocupa maior volumen de esforzo e de tempo é a xestión da rede de varamentos de Galicia. Pero tamén temos outro tipo de actividades, como por exemplo o traballo de fotoidentificación dos arroaces residentes das nosas rías, e unha das partes máis importantes tamén a que lle dedicamos tempo é a divulgación. Que temos aquí tamén? Temos un banco de mostras que se utiliza en todo o mundo para facer diferentes proxectos de investigación. Temos tamén unha colección de material osteolóxico bastante importante. Gustaríame lembrar que temos un proxecto desde hai anos sobre a recuperación da memoria histórica da caza da balea. Temos incluso aquí no local osos de 300, 400 anos de antigüedade. E logo tamén utilizamos o local a veces para dar formación ao noso voluntariado. En Galicia non existe un centro de recuperación de fauna mariña como tal. O único que hai son as nosas precarias e austeras instalacións nas que intentamos dar atención a este tipo de especies e de animais. SEMA agora mesmo conta con 145 socios e máis de 100 voluntarios. Os voluntarios nos axudan un montón, nos axudan en canto a cobertura, cando hai un golfiño varado, pois a veces nos queda moi lonxe, un voluntario que se achega e nos dá as medidas, o sexo ou nos saca un par de imaxes para valorar se acudir ou non. Cuando llega un animal varado, lo que hacen la gente que lo encuentra llama o bien al 112 o la gente que ya nos conoce ya llama directamente a CEMA. Sobre todo damos las normas de que no le hagan daño ni lo molesten ni nada, entonces que nos esperen para que llegue el personal que lo tenga que traer hasta aquí y llega aquí a la UCI de la CEMA. Lo que solemos hacer al principio es hacerle las pruebas básicas para ver cómo se encuentra físicamente. Una vez pasado estas pruebas y superadas, lo que hacemos es darle un tiempo de calma y a ver cómo se va recuperando poco a poco, porque normalmente llegan todos los animales entre nerviosos, exhaustos, casi en la vida y la muerte, pero bueno, logran salir adelante, pues a veces el amor es la mejor medicina que hay. A veces sabes que los animales tarde o temprano, pues se adaptan a cualquier circunstancia y que cuando los liberamos, que es la recompensa a tu trabajo como voluntario, como personal que está aquí cuidándolos, es muy gratificante porque no miran atrás. Es como decir, muchísimas gracias, pero esta es mi vida, es mi libertad. Para CEMA é unha gran satisfacción, un motivo de orgullo e de forte agradecemento á Corporación Municipal de Nigrán por darnos este recoñecemento e ademais nos fai especial ilusión que sexa no apartado de educación, porque para nós a divulgación do noso patrimonio é fundamental, dar a coñecer á sociedade o patrimonio e darlle ferramentas para que colaboren activamente con nós na protección desa magnífica biodiversidade que temos nas costas de Galicia é fundamental. E o facemos dende Nigrán dende hai moitos anos porque realmente atopamos un lugar onde sentimos o apoio e queremos que siga sendo así, por lo tanto estamos moi agradecidos e fago extensivo este premio a toda a xente que pasou por CEMA dende hai máis de 30 anos, claro.